Nos levamos reiterando e apoiando permanentemente a este colectivo de cidadáns afectados por a situación das preferentes e as subordinadas, que están a pasar, ademais, por unha situación que consideramos inadmisible e que, ademais, como sabedes, tamén xa se votou no Congreso dos Diputados en contra dunha proposición non de lei para que estas persoas puderan recuperar o seu diñeiro. O Parlamento de Galicia, pola súa banda, había aprobado por unanimidade en marzo unha proposición para modificar a Lei Estatal de Reestructuración do Sistema Financeiro, co obxectivo de evitar as quitas, embargante, o pasado día 8, como vos dicía, pois o PP votou en contra nas Cortes de Madrid. Temos, polo tanto, un posicionamento que se manifesta aquí no país, na nosa terra, por parte de Núñez Feijóo, embargante despois, cando as cuestións se trasladan ao ámbito estatal, o seu posicionamento é completamente distinto. Estamos falando de unhos aforradores galegos e galegas víctimas dunha estafa organizada, e que desde o pasado verán, a través dunha inxusta decisión da Xunta de pechar a vía de arbitraxe, pois a única posibilidade que teñen é acudir a vía xudicial, o que supón tamén un gasto engadido, tendo en conta como está en este momento o prezo das taxas xudiciais e a propia reforma do sistema.